Visitamos unha empresa que foi pioneira en Lugo no eido da informática. A evolución experimentada ao longo dos seus 25 anos de vida converteu a SIN Informática nun referente na provincia en formación ocupacional. A firma está dirixida pola presidenta da Asociación de Mulleres Empresarias de Lugo. A SIN Informática hoy en día es un centro de formación destinado principalmente a lo que es la formación de trabajadores desempleados, lo que es la formación ocupacional. Es un centro homologado por la Xunta de Galicia desde el año 1999, con lo cual llevamos 11 años formando a futuros trabajadores. También otra de nuestro fuerte es la formación de trabajadores en activo. Hemos implantado una gestión de calidad, por lo cual tenemos certificado la norma de calidad ISO 9001 y sobre todo en distintas áreas. Lo que es SIN Informática no se dedica exclusivamente, como mucha gente piensa, solamente a la informática, sino que nos dedicamos a todo tipo de formación, sobre todo en áreas comercio y marketing, publicidad, artes gráficas, turismo, hostelería, servicios sociales. Bueno, como veis, el campo, el abanico de opciones es muy amplio. Nosotros tanto damos clases de refuerzo a niños como casi lo más fuerte es la formación a empresas. Últimamente también hemos abarcado el campo de las oposiciones. Acabamos de cumplir las bodas de plata. Llevamos 25 años trabajando en el campo y en el mundo de la informática. Ha sido SIN Informática una de las primeras empresas pioneras en estos campos de Lugo. El personal de SIN Informática está constituido por 4 trabajadoras y todas ellas son mujeres, de lo cual lo digo con mucho orgullo, como también presidenta de la Asociación de Mujeres Empresarias. Hoy en día el futuro de las pequeñas empresas, como pueden ser empresas como la nuestra, pues pasa sobre todo por la innovación. Es muy importante que innovemos y la especialización. O Museo Provincial de Lugo conta cunha colección de xoguetes moi especial. A meirande parte deles son dos anos 30 e o legado dun veciño da Fonsagrada que leva anos gardándoos no fallado da súa casa de Vilalba. A colección destaca polo extraordinario estado de conservación das pezas que en algúns casos teñen máis de 80 anos de vida e por proceder de cidades como París ou Nova York. A mostra estará exposta ata o domingo no Museo Provincial. Son máis de 40 pezas de diversa tipoloxía encadrables cronolóxicamente entre finais e principios do século XX. Foron as compañeiras de xogo de José Luís Basanta, un veciño natural de A Fonsagrada que as conservou durante anos no faiado da súa casa. Agora forman parte dos fondos do Museo Provincial. Este persoeiro de raíces fonsagradinas tuvo a ben doar ao Museo Provincial de Lugo unha colección de xoguetes e outros aparellos que formaron parte da súa infancia. A colección, basicamente, podemos decir que data algunhas pezas de finais do século XIX e as máis tardías de alrededor de mediados do século pasado. Abre as portas da exposición este coche da época, cunha fotografía de 1928 onde se ve a imaxe do propio doante subido a un destes vehículos, a idade de 2 anos. Reflicte eses tempos, como decimos cronolóxicamente, que os deixamos a mediados do século pasado, esas maneiras de xogar de xeneracións anteriores á nosa, para que, digamos, que poidamos nosotros tamén ollar e vernos reflectidos tamén noutra sociedade que realmente non é a de agora. Atópanse xoguetes fabricados en diversos lugares de Europa, froito dos viaxes que Basanta fixo co seu pai. Así pódense ver reliquias históricas como esta avioneta que rememora o espírito de San Luís, co que o piloto Charles Lindbergh conmocionou o mundo. O voar de Nova York a París por primeira vez sen facer ningunha escala.
Outra das seccións que sorprenden é a dos aparellos cinematográficos. Hai unha serie de aparellos ópticos relacionados co cine, por exemplo, algún deles de finales do século XIX, como un zootropo, e tamén un aparello moi especial, un umbrocinema traído de París de 1910, que é unha especie de teatriño de sombras chinescas que son os que logo se deron en denominar precursores do cine actual. Son pezas exclusivas e moi difíciles de atopar hoxe en